A auga e a maxestuosidade da natureza volvense protagonistas absolutas da Ruta dos Sete Muíños, un dos lugares máis emblemáticos de Guitiriz e visitado cada ano por milleiros de persoas que buscan a tranquilidade desta zona da Terra Chá. Os Sete Muíños é unha senda fluvial sinxela que bordea o río Escádevas. O nome deste lugar vén das 7 rodas de pedra que forman o conxunto, xa que muíños hai 5. Nada máis chegar á área recreativa Sete Muíños, podes observar o muiño de auga mellor conservado de todos, rodeado de gran vexetación e pequenas fervenzas, ademais dunha piscina natural feita aproveitando o curso do río. O pé da piscina, río arriba, podes observar un dos muiños de auga, desde onde baixa a auga en fervenza. Río abaixo atopámonos con outro dos muiños. Aínda que hoxe están en desuso, conservan vestixios do que foron no pasado. Están construídos con mampostería de granito local e cubertos a dúas augas con pizarra. Este é un lugar no que destaca a vexetación autóctona da ribeira e carballos de grande riqueza. Un lugar onde gozar do ocio familiar e da natureza en estado puro.